vendedores, etcétera. Poucas veces a rexedora silledense comparece en rolda de prensa, pero este martes quixo facelo para contestar a todas as críticas vertidas polo Partido Socialista. A mandataria nega en rotundo que teña abandonada a bandeira e faino anunciando unha obra, a mellora da praza existente entre o auditorio e o campo de fútbol. En a bandeira, este goberno levará a cabo as obras destinadas á creación dun aparcadoiro nunha finca de titularidade municipal, colindante coa parte lateral do campo de fútbol, e para o cal se abrirá unha porta de acceso entre ambos espazos, de maneira que este aparcadoiro sirva para manter o servicio que ata ahora daba a praza. No proxecto van investir máis de 195.000 euros, os que suman 31.500 pro arranxo dos vestiarios do campo, financiados cos plans anticrise. Ofelia Rei anunciou tamén que dende este luns xa está aberto o auditorio, unha vez rematadas as obras. Quero manifestar que o retraso na apertura do auditorio aos colectivos culturais de A Bandeira foi debido precisamente a múltiples deficiencias. A semana pasada mantiven oportunas reunións cos colectivos para acordar o sistema de horarios que xa están instalados xa desde onte. Onte xa estuveron ensaiando a banda de bandeira na parte de atrás do auditorio, estuveron xa ali as clases. Segundo o Rei, está prácticamente xestionada unha subvención para dotar as instalacións de mobiliario.